Vamos dar comezo á primeira conferencia desta mañá a cargo da antropóloga Lucía Oca, que vai facer unha ponencia que leva por título Viaxes que parten o corazón, migrantes entre dos mundos. Lucía Oca é licenciada en Socioloxía pola Universidade Complutense de Madrid, doutora en Antropoloxía Social pola Universidade de Santiago de Compostela, é profesora auxiliar da Universidade de Trás-os-Montes e Alto Douro, en Portugal, desde 2004. Ten experiencia en intervencións sociais en comunidades caboverdianas en Galicia, na localidade de Burela, que coñece ben, traballou entre o 98 e o 2001 coordinando proxectos de integración. Ten unha estreita relación con Cabo Verde, onde colabora dende o 2006 no planeamento e implementación de proxectos de cooperación ao desenvolvemento na Asociación para a Cooperación con Cabo Verde, dirixidos a mulleres do municipio de Ribeira Grande de Santiago, con recurso a metodoloxía participante, con enfoque de empoderamento. É autora de diversos traballos de investigación e publicación sobre a comunidade caboverdiana en Galiza, entre os que se atopa o libro Caboverdianas en Burela, Migración, Relacións de Xénero e Intervención Social, adscrita ao Centro Transdisciplinar de Estudos para o Desenvolvemento e investigadora no proxecto Douro Tour, Turismo e Innovación Tecnolóxica no Douro. Fai parte do equipo do proxecto Monolingual School en multilingüe. Escolas monolingües en sociedades multilingües. En inglés sempre parece as cousas que quedan... Da Universidade de Liverpool. University of Liverpool. E nada, simplemente darlle ahora xa a palabra a ela. Por suposto, agradecerlle que este con nós para chegarnos este enfoque relacionado coa migración e tamén cos problemas que se supón para a xente que Ben, pois moitas grazas, Rafa. Bo día a todas e a todos. Pensei que non chegaba porque teño unha pequena e costoume sacar da cama hoxe así como bastante. Ahora aparecerán por aquí. Bueno, agradezo o convite ao compañeiro, colega, que diríamos en Portugal. E eu vou intentar contarvos, a partir da miña experiencia de investigación, as viaxes, como foron cambiando as viaxes migratorias das mulleres caboverdianas que viven na Galiza, en Burela nomeadamente, ou, bueno, na Mariña, porque tamén están en San Cibrao, que é outro concello, e en Foz. Quería un pouco mostrarvos como foi cambiando ao longo do tempo, que pasa máis xa de 40 anos do inicio desta comunidade, da existencia desta comunidade. As primeiras persoas chegaron no ano 77, por tanto 42 anos. As cousas cambiaron. Digamos que nos procesos migratorios tanto cambian os países de orixe e destino, como cambian as leis, como cambian os transportes, etc. E en estes 40 e pico anos cambiaron moitas cousas. Cando Rafa me convidou e tuve que pensar nun título que tuvera que ver coas viaxes e coa migración, pois lembreime deste colectivo, que é un colectivo que traballa en Alemania, que é o colectivo Migrantas, que conocín hai anos nunha charla e que traballa con mulleres migrantas, facendo con elas, elaborando este tipo de imaxes que un pouco nos mostran, bueno, a min gustame moito a que está co corazón, non se ve completa, pero ten como unhas raíces saindo dos pés, e é un pouco corazón partido, ves así cortada, pero ten o corazón partido entre o avión, as raíces que ten, supónse que na súa terra, e pon aquí e allí mi país, non? Esta dualidade que todas as persoas migrantes teñen. Non vos vou a falar de teoría antropolóxica, pero si só un par de apuntes pois para decir que o xénero, en cuanto forma ou base de estruturación social, ou elemento para a estruturación social, tardou en ser estudado nos estudos migratorios, pero ahora se sabe que é un elemento chave, que non é o mesmo, digamos que o xénero ten moito que ver despois en como se organizan as correntes migratorias, e, bueno, un pouco que vou a intentar tamén explicar a través destas historias, que vou a tomar como referencia varios relatos etnográficos das mulleres que en distintas épocas
fixeron a viaxe desde Cabo Verde a Galiza, e temos que ter en conta que o xénero, aunque é algo moi importante que estrutura as sociedades, é un elemento de fluido, é un elemento que cambia. E nin sempre as migrantes, como se suele pensar, van dunha sociedade máis atrasada a unha máis moderna, e en cuestións de xénero tamén acontece isto. Digamos que o xénero é algo que cambia, e a migración tanto pode libertar un pouco ou conseguir unhas cuestións de xénero, uns papéis de xénero ou relacións máis empoderadas ou máis, digamos, ou menos libres. Históricamente, o papel que se atribúe á muller, tanto na Galiza como en Cabo Verde, en casi todos os movimentos migratorios, é o papel da que despide, da que queda na terra, da que queda a cargo da casa, a cargo dos fillos, e esta é unha estatua que hai en Cabo Verde que perfectamente reflexa, non, esta idea. Hai que decir que as migrantes que veñen da illa de Santiago para Burela, durante moito tempo, hasta os anos, casi hasta este século, só viñeron cando xa estaban casadas, quero decir, as que migraban eran as esposas, as que non estaban casadas, as oportunidades migratorias pois non existían para elas, só comenzaron a existir a partir do século XXI, que é un pouco que vou ir contando, para que, bueno, vexades como o xénero ou os papéis de xénero que as mulleres ou as posicións que ocupamos dentro das familias pois nos abren a oportunidade migratoria ou non. Probablemente aquí na Galiza tamén, durante moito tempo, as mulleres que migraban eran esposas ou fillas, non? Fillas cercanas á idade adulta. Unos apuntes así primeiro para situar Cabo Verde, que supoño que teredes algunha idea, pero, bueno, non é un lugar que coñezamos moito desde aquí. Cabo Verde é un arquipélago que se encontra en África Occidental, sí, aí, e que estuvo deshabitado hasta mediados do século XV, cando os portugueses, pois competindo cos casteláns a ver quen chegaba máis lonxe, pois acharon as illas. É un arquipélago de 10 illas, todas habitadas menos unha, e eu sobre todo voume a centrar na illa de Santiago, que está aquí en baixo, que é a maior, a máis poboada, e é a que é a illa principal desde onde se iniciou o poboamento das illas. Repito, ali non había ninguén, e, por tanto, a sociedade caboverdiana é unha sociedade nova que ten 5 séculos, algo máis de 5 séculos, e que podemos pensar que a súa historia, se fóramos para atrás, estaría no continente, porque recibeu xente de de toda a costa occidental, e digamos que a propia creación ou a propia historia do país comeza con viaxes. Viaxes nos que, para poboar este territorio, o rei de Portugal tuvo que darlle unha serie de privilexios económicos aos colonos portugueses brancos que se iban alá para establecer unha nova sociedade, e que depois trouxeron tamén unha grande masa de escravos e escravas. Non sei se se distingue, pero en aquel mapa non se ve moi ben. Hai toda unha serie de liñas no mapa superior que van desde a costa occidental de África hasta as illas, e, bueno, que está estudiado históricamente que hai como mínimo unhas 27 etnias negras africanas da costa no sustrato da población caboverdiana. Os brancos, que era minoría, pois serían portugueses, algún xenovés que andaban por todos lados, algún español, pero unha minoría. A idea de Portugal foi crear ali unha nova sociedade para abastecer os barcos, e, bueno, esta sociedade se basou inicialmente na escravatura, só que Cabo Verde ten unha serie de problemas, e digamos que a historia en Cabo Verde non foi como nas outras colonias onde se estableceu unha sociedade completamente segregada racialmente. En Cabo Verde enseguida se comenzaron a dar procesos de mestizaxe, por un lado pola ausencia de mulleres brancas, que había moi poucas, era unha rara avis, e ainda hoxe en día na sociedade caboverdiana se nos ve como seres frágiles e que hai que ter así como entre algodóns, non? Digamos que esta foi unha das ausencias, e despois Cabo Verde, con ese monopolio que lle deu de comercio ao rei, durante todo o século XVI foi o maior mercado de escravos e escravas do mundo. Nestas puntas do comercio triangular
hasta que entraron outras potencias europeas a disputar o tráfico de escravos a Portugal e se perdeu o monopolio e coaí se perdeu, digamos, a importancia económica do arquipélago. Cabo Verde non ten ouro, non ten ningún tipo de recurso natural explorável, explotábanse a orcela, que eran unhas algas, pero sobre todo o que Portugal explotou hasta o fin do colonialismo, que foi onte, foi a mão de obra, a súa poboación. A mestizaxe decía que se dá desde os inicios por varios motivos e que contribúe tamén ao fin da escravatura e dá lugar a uns tipos humanos pois moi variados. Aquí nesta cara desta muller vemos moitos mundos, non é? E dá lugar a un mundo criolo, un mundo que enseguida vai a ter unha lingua propia, que é o criolo de Cabo Verde, que ten como base o portugués e linguas tamén africanas, e un pobo que, bueno, vai a estar un pouco abandonado a súa sorte no medio do océano por unha serie tamén de motivos que vos conto ahora máis adiante. Un punto importante para poder entender a cultura caboverdiana e diferenciala das culturas africanas próximas é que, claro, no primeiro barco para poboar as illas xa iban un montón de religiosos, claro, iban frades e curas e padres, como les chaman ali. E isto é moi importante tamén para entender a sociedade caboverdiana e o seu parentesco e os propios papéis de xénero, porque non teñen que ver coa cultura, por exemplo, musulmana, que terían que ver Senegal, Guiné, os países próximos, sino que hai algo que é moi semellante ao que nos coñecemos, non? E acabando con estes apontamentos históricos, Cabo Verde non é cabo e tampouco é verde. Aquí o vemos verde, pero normalmente é así. Cabo Verde pertence ou digamos fai parte unha esquina de unha zona xeográfica que se chama o Sahel, que comprende toda a franxa do Sáhara e que é unha zona extremadamente seca e que ademais no caso do arquipélago a isto se suman os ventos alisios que son moi fortes e que imposibilitan moitas veces a agricultura e que teñen imposibilitado a propia vida. En Cabo Verde hai moita falta de auga e históricamente ten habido unhas crisis de seca que teñen sido estudadas fundamentalmente por Antonio Carreira, un historiador caboverdiano, que foi aos registros históricos e conseguiu documentar todas estas secas. Vedes, nos vamos ler, pero iso para que teñades unha noción. Isto marcou ao pobo de Cabo Verde porque as mortalidades que traían estas crises podían chegar á mitade da población, un terzo, un cuarto, depende da illa, e isto está completamente grabado, digamos, no subconsciente colectivo, non? A última seca que se rexistra fai moi pouco tempo, finais da década de 40, unha década que aquí tamén se pasou moita fome e represión, na posguerra, pero que en Cabo Verde morreron 50.000 persoas. A poboación naquela altura eran alrededor de 200.000, o sea, casi un cuarto da poboación, e o problema é que Portugal pasaba de todo. Isto foi en pleno colonialismo, e este trienio da fame, que é a última, 47, 48, 49, hai moitas músicas dedicadas a esta época, e, está na memoria aínda de xente, porque a xente máis maior que chegou a Burela nace xusto a seguir a esta fame, no inicio dos anos 50. Imaginade que vivindo nun arquipélago coas fames non podías escapar, era unha prisión, ou te tirabas ao mar ou tal, non? Ben, este sería un dos motivos principais polos quais a poboación caboverdiana desde sempre tentou emigrar. Este sería un mapa que é de Jorgen Carlin, un investigador tamén da diáspora caboverdiana noruegués. Aí aparecen os maiores destinos ou os máis importantes da diáspora. Eu só vos vou a falar de dous que serían así máis importantes históricamente. Digamos que as viaxes da migración nen sempre son espontáneas ou libres, entre moitas aspas, porque, falase nunha emigración económica ou emigración laboral que sempre ten por detrás unha especie de obriga, por moi libre que a queramos ver, sempre está a obriga ou de axudar a túa familia ou de que a túa familia vende todo e inviste todo nunha persoa que é a que vai a axudar a todo o grupo familiar. E desde este punto de vista a migración non costuma ser un proxecto individual,
sino un proxecto familiar, e isto foi sempre e continúa a ser así. Decía que a emigración sempre foi espontánea, entre aspas. Hai moita emigración forzosa, podemos pensar en como foi poboado Cabo Verde, cos escravos e escravas, emigración forzosa, non? Son movimentos forzosos, pero digamos que o propio Imperio colonial tamén utilizou moito a emigración forzosa e especificamente cos habitantes de Santiago. No Imperio portugués, os outros países que foron colonia, Portugal les aplicou case hasta o fin do colonialismo unhas leis horríveis que se chamaban as leis do indigenato. E neses países, Guinea, Angola, Mozambique, nomeadamente, había unha sociedade segregada racialmente na que había portugueses blancos, asimilados e indígenas. Os asimilados eran xente que tiña que dominar o portugués, comer con faca e garfo, ter unha mesa, ter unha cama, beber viño, comer grão de bico e bacallao, etc., non? E era unha parte moi pequena das poboacións destes países. Sin embargo, en Cabo Verde, como foi creado polos portugueses, sempre considerou que toda a poboación era asimilada. Pero a illa de Santiago, que é a máis grande e é desde onde chegaron os contingentes de escravos, fundamentalmente, sempre foi tratada dunha forma diferente que o resto de Cabo Verde. As outras illas foron poboadas con xa mestizos. Son illas onde a xente xa non é tan negra e a marca africana, digamos, non é tan evidente. Entón, Portugal utilizou un pouco, deixou que acontecese unha emigración espontánea aos destinos americanos que tedes aí, sobre todo desde as outras illas, pero no caso de Santiago, digamos que procuraba que a xente non pudera sair a outros destinos que non foran estos africanos. Isto comeza a acontecer, a corrente que é moi conocida, Santo Tomé e Príncipe, en 1860 e tal, donde hai unha fame moi grande en Cabo Verde, con moita mortalidade, e ao mesmo tempo hai a abolición da escravatura, que se produce en fases. E en ese momento en Santo Tomé están a criar as grandes plantacións de cacao e de café, sobre todo de cacao. E claro, non teñen brazos. E entón a gran idea dos capitalistas portugueses é: temos aquí unha reserva de mão de obra estupenda, morren de fame, só lles ponemos un barco que vanse matar por subir a él, e o que empeza é unha corrente migratoria forzosa, moi triste e penosa, que chega hasta o ano 71, o ano que nacín eu. Que foi unha corrente de triste historia, non? E de triste memoria, que está retratada na canción famosa que conoceredes, Sodad, Sodad, de que cantaba Cesárea Évora. Sí. Por outro lado, había unha migración semellante a Angola, pero moito menos importante. E, bueno, esta migración forzosa tamén foron habitantes de outras illas, só que mayoritariamente eran de Santiago. Logo teríamos a outra emigración laboral máis ou menos espontánea e temos os destinos americanos, que algúns coinciden cos nosos, e os destinos europeos. Só por ver, só americanos. Os de Santiago aquí non tiña moito que ver, pero bueno, o pobo caboverdiano é o primeiro que migra libremente de África a América. É o primeiro pobo que non vai a América como escravizado. E isto se comeza a dar a finais do 18 e principios do 19, a través de barcos baleiros que paraban nas illas de Fogo e Brava e recollía algúns mariñeiros para suplir outros que morreran ou o que fora. E esta corrente se acaba activando a partir de aí, de que van uns homes a traballar cos baleiros. Despois un desos baleiros é o barco Ernestina, que moito tempo despois, finais do 19, creo que é comprado por unha familia caboverdiana e se dedica a facer viaxes entre a zona de New Bedford, Boston, encima de New York e as illas. Digamos que esta é a comunidade que ten xa moitas xeracións, desde finais do 18 e principios do 19, máis grande da diáspora caboverdiana. Claro, América era un destino promisor. E aquí, bueno, poderíamos falar moito tempo. Frente a este destino promisor, a xente antepasada dos que veñen a Burela se foron a San Tomé, aquel camiño lonxe, donde non estaban esclavizados porque se acabara a escravatura, pero casi. Portugal se inventou aí unha figura que eran os contratados, que era xente que ganaba 4 perras, digamos, por estar aí varios anos.
Eu, aínda en Burela, coñecimos xente que naceu en Santo Tomé ou que de pequeno estuvo en Santo Tomé. Por exemplo, o avó da miña filla foi para Santo Tomé, penso que con 13, 14 anos, nos anos 50, anos que volveu a haber fames, pero xa non tan gordas como aquelas do final dos 40, e el tuvo a sorte de poder regresar. A maioría da xente non pudo regresar. El regresou creo que con 2.000 ou 3.000 escudos, 3 anos de traballo como diríamos aquí, como un negro abrindo cacao, e non quere moito el falar desta historia, e eran estas grandes facendas que se dedicaban a explorar o cacao. Ben, da xente que vos vou a falar ten tamén unha peculiaridade. É da illa de Santiago, pero tampouco é de cualquier sitio. É da costa este, vedes aí os nomes dos povos. Son povos que como máximo teñen 2.000 habitantes ou por aí. Deses 2.000 habitantes en Cabo Verde sempre a mitad serían menores de idade, máis ou menos. Digamos que a composición da sociedade é ben diferente á nosa. Dentro destas aldeas, que vos vou mostrar algunhas, existen moitas relacións entre os seus habitantes, non? Isto sería unha parte do interior. Isto debe ser, calculo eu, porque está todo moi limpiño, o mes de xuño, cando van a sementar. E a illa de Santiago, que tería 60 kilómetros por uns 20-25. Por tanto, sería como a Mariña, máis ou menos. É pequeniño, Sí. O que pasa que ten este pico que vedes aí ao fondo, ten 1.500 casi, 1.490. E está neste sitio tan pequeno, é super abrupto. Hai outras illas, as illas que igual tedes ouvido falar por causa do turismo, Boavista, Usal, son completamente diferentes, son planas e areosas. Esta e outras son moi montañosas. Está aí sempre o mar, vedes que de verde pouco, non? E a maioría das localidades das que procede a xente que vos vou a falar son localidades, pequenas aldeas piscatorias. Estas fotos son recentes, a pesca artesanal, bote, motor e un fío aquí na mao, e te traigo un atún de 100 kilos tranquilamente. Digamos que se pesca con... bueno, non con grandes medios agora mesmo aínda. As mulleres de Cabo Verde, como calquera muller de calquera sociedade, pois desde pequeniñas aprenden o que significa ser muller e o que conleva asociado. Toda a cuestión do traballo doméstico, que, donde non hai agua corrente ou luz ou electrodomésticos ou lavadoras, por exemplo, é moito máis costoso. E aprenden tamén a axudar nos traballos, por exemplo, agrícolas ou na venda de peixe ou que for. E outra cuestión moi importante, en Cabo Verde considerase que unha muller é adulta cando é nai, vaya. Este ser nai, de todas formas, apréndese desde unha idade moi temprana. Vemos, esta nena debía ter aí 8 anos ou 9 e xa estaba cuidando pois o irmá ou irmá, o veciño, ou sei lá. Isto é algo que se aprende e que se practica ao longo da vida, pois hasta a idade de ser aboa, non? Esta última foto que acaba de aparecer, que son dúas aboas cuidando os netos. Así, uns breves apuntes sobre parentesco. Decíamos antes da cuestión católica. Ben, a cuestión católica dá lugar a un modelo ideal de familia que en Cabo Verde non é o máis numeroso, que é a familia unida polo casamento católico, como vemos aquí unha foto. Despois vos falo dos casamentos máis adiante. Pero os casamentos, digamos que non teñen máis dun 10-15% de ocorrencia. O que hai moito son unións libres. Xente que se xunta e o fai a través dun rito que é tirar de casa ou sacar de casa a muller, no cual a muller se vai a dormir a casa do home. E isto depois é considerado como que se consumou un matrimonio e é visto socialmente como que se constituíu unha parella. Isto aínda se fai, aunque tamén foi cambiando moito a cuestión do sexo e da sexualidade e das unións a partir da independencia. Pero eu vou vos falar de mulleres, sobre todo as primeiras, que naceron moito antes da independencia. E en Cabo Verde vigoraba moito, sobre todo nos últimos anos do colonialismo, a presenza e o poder da Igrexa Católica e estas ideas da honra e a vergoña, nas quais a muller era
digamos, quen contiña toda a honra familiar, quen podía desprestixiar a súa familia por ter sexo antes do matrimonio, etcétera, etcétera. Isto se vai ver nas historias destas mulleres. A maioría das familias, digamos que máis ou menos metade, son familias nucleares máis ou menos extensas, como esta de abaixo, pero polo rito de tra de casa, non? E a outra mitad ou máis son familias monoparentais, ou monomarentais máis ben, donde a xefa de familia é unha muller, como vedes aí tamén en outra fotografía. Isto pode ser por emigración do marido, que é o caso desta foto, pode ser por abandono do home, por abandonos sucesivos de homes, voume xuntando con un home, vou tendo un fillo. A idea é que a concreción do amor a un home é darlle un fillo, co cual isto leva a que a veces cando as parellas non saen ben, as mulleres se vayan cargando de fillos, e isto tamén despois para elas ten consecuencia, porque no propio mercado matrimonial, a pesar de que é algo normal que unha muller teña fillos de distintos pais, etc., non acaba de ser ben visto de todo, non? Digamos que a moralidade católica sempre está aí sobrevoando. As familias costuman ser extensas, ter 3 ou como mínimo 3 xeracións, e unha práctica que sí que existe en Cabo Verde e tamén aquí, que sería a poligamia de feito, a polixinia, home con varias mulleres. Moitas veces a xente pensa que se dá porque é África e non é o mesmo tipo de poligamia das sociedades musulmanas, é o mesmo tipo de poligamia da nosa sociedade. Eu sempre digo que a sociedade católica ten unha doble moral que permite que o home teña unha esposa en casa e unha querida, que é un nome moi bonito, en outra casa. Bueno, pois é unha cousa parecida, só que ten unha ocorrencia moito maior que a que ten aquí. Temos que pensar que Cabo Verde é unha sociedade supernatalista, tendo en conta que a xente morría como moscas coas fames, a cada fame lle seguía sempre unha época de natalidade desbocada, porque había un pouco que repor os efectivos demográficos e porque tamén históricamente unha sociedade que se creou por poboamento, entón digamos que é super importante. Un último apunte para antes de virme a Galiza. En Cabo Verde todas as mulleres traballan, non así os homes, pero as mulleres están moi presentes durante o día en cualquier lugar. Os homes se te poden queixar, ai, non encontro ningún chollo, non teño traballo, tal, pero elas ningunha che di, te pode decir, estou fastidiada, non teño cartos, tal, pero unha muller ou pilla peixe ou fai un bizcoito e o vende á porta da súa casa, ou fai ganchillos, sei lá, fai algo. Por tanto, as mulleres están moi presentes na vida social, na vida exterior, non é unha sociedade para nada de reclusión femenina. Un dos traballos máis duros que as mulleres fan, que se corresponde con esta foto, é desde a independencia apañar area. Eu teño traballado con mulleres aló que se dedican a esta actividade, apañar area, separala da terra, a veces sacar area do mar, para a construción civil. É un traballo super agotador, super inseguro, super malo para a saúde delas e que ademais, como está acabando co medio ambiente, aí toda a pedra que vedes moveron a elas. Para conseguir separar a area van facendo como murallas de pedra. Despois xuntan todas as montañas de area e a teñen que mollar todos os días hasta que ven unha camioneta e a leva. Unha camioneta tipo galucho, que como lles chama, unha camioneta de caixa aberta, son 30 euros. E encher eso con unha montaña destas de area son 30 euros. Non? A este traballo se dedican as mulleres máis pobres, a maioría delas xefas de familia, en solitario, e moitas veces axudadas polos fillos e fillas. Como vou de tempo? Ben? Sí. Ben. Bueno, e como é que chega unha xente desde aí a Galiza no ano 77, que estábamos nós índonos tamén, non? E continuamos a irnos. Prodúcese algo que tamén acontece en Portugal, que é a chegada de emigrantes a unha terra de... Bueno, a chegada de inmigrantes a unha terra de emigrantes. Por eso, nos últimos tempos falase máis de migración que poñer o E ou o I. Bueno, pois, dentro do que é o Estado español, a xente caboverdiana ven fundamentalmente nos anos 70 a partir de Lisboa. Hai que ter en conta que os caboverdianos hasta o 25 de abril, un pouco máis adiante,
foron portugueses, de segunda, pero portugueses. E eles podían vir, vendían o bote, vendían as vacas, vendían o que fora, ou empufábanse con algún prestamista e viñanse para Lisboa. Vos dicía antes que os habitantes de Santiago só lles foi permitido ir a San Tomé e Angola, pero a partir dos anos 60, cando morre Salazar e hai o regime de Marcelo Caetano e Portugal empeza un pouco a abrirse e a modernizarse, Portugal dase conta que non ten brazos, non ten mão de obra, sobre todo masculina. Esa mão de obra estaba na guerra colonial e unha grande parte emigrada en Francia e por aí. Entón, outra vez, os de Santiago volven a ser unha peza que o regime movía a seu antollo, mão de obra, e van a ser os de Santiago precisamente que se veñan como convidados a Portugal, a suplir aos portugueses, non? Bueno, non me vou a parar aí, pero as condicións terribles. Lisboa ou mesmo Estado español nos anos 70, sobre todo na primeira mitad, eran uns destinos horrorosos, nada promisores, desde logo, países con ditadura, pobres, onde nos estábamos a ir nós tamén en masa, non? Ben, hai unha parte que serían esas dúas flechas verdes, que son dous destinos dos habitantes das outras illas, os que tiñan experiencia na emigración espontánea, que se foron por un lado a Madrid, moitas mulleres desas illas, e a Villablino Benvibre, as zonas mineiras do carbón de León, donde hai unhas comunidades históricas tamén desde mediados dos 70. En cambio, os que eran da illa de Santiago, que son as flechas amarelas, vedes todas as viaxes que fixeron polo Estado español durante os anos 76, 7, 8. Ben, estes homes comezaron en Cedillo, que é un encoro que hai entre España e Portugal, na provincia de Cáceres, e despois algúns, como a obra tiña un lado de cada país, algúns dos caboverdianos, que daquela eran portugueses aínda, se enrolaron ou se foron coas empresas de construcción españolas. Construíron unha central térmica en Andorra Teruel, anos 76, outra periferia das periferías, Construíron o pantano de Berga, que dá de beber aínda hoxe a Barcelona, anos 74-75, colleulles aí o 25 de abril. Construíron parte da autopista do Y Vasco, Vitoria, zonas de Suaso de Cuartango, vamos a falar agora, zonas tamén super ultra periféricas. E entre tanta periferia, pois viñeron a Mariña. Aquí poñemos Burela, pero realmente a zona é máis a Mariña. Por tanto, aquí houve moito viaxe, eran homes e iban coas empresas de construcción. Hai lugares onde non deixaron vestixio, Andorra Teruel, por exemplo, ou Berga, ou Vitoria, me atrevería a decir. Os destinos onde se asentaron son os que están en vermello, ok? Serían as comunidades históricas caboverdianas no Estado español. E claro, como rayo chegan á costa de Lugo? Pois chegan á costa de Lugo a construir unha fábrica que hoxe está en boca de todas, que depois de 40 anos tamén está aquí a ameaza de peche e que, digamos, é un foco de emprego moi importante para toda a comarca. Pero antes, eu agora a partir de aquí vou vos falar da historia delas e vou a dividir en, digamos, dúas etapas. Unha sería das vellas badías. As badías son as mulleres de Santiago. Badío e badía é como eles se autodenominan, a súa identidade como a nosa é ser galegas, dentro de Cabo Verde, e é unha palabra moi bonita, porque é unha palabra que inicialmente era unha palabra moi peyorativa dos portugués, vadía con V, e vadío significa unha persoa que non traballa, que non ten casa, pronto, unha persoa vagabunda un pouco. E a xente badía acabou por subvertir a palabra e é como se autodenominan, non? Para que saibades. Vamos a falar por un lado das badías dos primeiros 20 anos, que eran as que eran esposas, as que viñeron só cando xa estaban casadas, e despois das badías que veñen nas correntes do século XXI. E dentro das de antes teríamos as pioneiras, que son as mulleres que viñeron nos moi primeiros anos, e son as que tuveron evidentemente moito máis difícil porque non conocían nada e se enfrentaban a
integración ou unha inserción nunha sociedade completamente nova. Estas mulleres das que vou falar da historia de dúas chegaron no ano 77 ambas, os maridos estaban a traballar na montaxe desta fábrica e o que aconteceu na Mariña é que esta fábrica, algúns dos que traballaron nela, cando chegou a altura de poñerse a traballar como empregados industriais, pois non se lles deixou. O último, que é o marido de Marina, que é a primeira historia que vos vou contar, foi o último en sair da obra, iba a ser contratado por, creo que era Entre Canales, que pensaba que él era de Ceuta, como era así, son claritos, son negros, pero son claritos. E o tipo lle dixo que el pensou que era de Ceuta e que era español, pero que así, no ano 78, pensade que a primeira lei de estranxería que temos é do 85. Por tanto, 85 ou 83. Aquí non había lei, non se sabía que papéis tiña que ter a xente. Encima é a independencia de Cabo Verde e eran portugueses e deixan de ser. Bueno, era un cristo total a nivel de papéis. Estes anos 70 eran así, era moi afro, como volvemos ahora. Estas son fotografías, a maioría das fotografías son miñas, pero hai algunhas que evidentemente non poden ser miñas, son cedidas por elas. Eran grupos de homes que se instalan sobre todo en Burela, e debemos ter conta que Burela pasa de 2.000 habitantes nos 70 a 10.000 que ten agora en moi pouco tempo, e que Burela non era nada tampouco. A fábrica, por último decir que cando a fábrica abre, moita xente que traballaba no sector primario, pesca e agricultura, se vai en masa para a fábrica, e no caso do mar queda aí un vacío de mão de obra. E empezamos co relato de Marina. Bueno, estes relatos que falaba antes Rafa do libro, o libro creo que xa non o hai por aí, está na miña tese. A miña tese está online, é super fácil de encontrar, se despois queredes leelos, pois buscades e a sacades en PDF. Marina, bueno, os nomes de ningún nome é o que é, ningunha foto é a señora que é algo que facemos en antropoloxía, non? Pero sí que, bueno, eu usei outras fotos pues, para ilustrar. Marina é do interior. Marina naceu no ano 56 en un lugar que se chama Fundura, que é aquí perto, zona interior, no medio da illa, e viviu sempre cos seus pais. Cando era moi noviña, tiña, creo que 15 anos, pois empezou a namorar con un veciño que, bueno, e acabaron tendo relacións sexuais. E isto implicaba en Cabo Verde naquela época que se tiña en conta a cuestión da honra e da virxinidade, que cando un home te tiraba a virxinidade, ficábache a deber o matrimonio, ficaba debedo, se decía en criolo. Entón, que se facía? A familia da rapaza, cando se enteraba, iba a familia do home e dicía, oye, aquí pasa. E así foi, casaron. Casaron, tiña ela 15 anos, non se podía casar porque era menor, pero daquela en Cabo Verde tamén había os funcionarios dos rexistros, era, bueno, comprabas a idade, como din eles, compraron a idade, entón fixeron unha trampilla aí, teño outra que lle pasou o mismo, moito máis adiante, compraron a idade e casaron. Ao pouco bueno, ese casar significaba ir vivir a casa dos sogros para ela, e ao pouco tempo o marido, Pedro, vaise a Portugal, seguindo ao seu propio pai, e ela se queda coa sogra. Ela, entre tanto, traballaba como vendedora polos camiños, tamén tiña algo de animais, podía ser que fixera algunha comida para vender por aí, e el chamaba. E ela, como me contou a min, resisteuse hasta os 76. Resisteu 5 anos, pero chegou un momento en que a cousa se fixo insoportable e viaxou. Para isto, só necesitou, ano 76, unha carta do marido, que estaba legal en España, o pasaporte e o certificado de casamento. Ela parte hacia Lisboa e se inaugura aquí un choque que todas elas van a sufrir hasta os anos casi 2000, que é o paso por Lisboa, por os barrios terribles, onde os caboverdianos foron empurrados desde que empezaron a chegar, bairros de barracas nesta altura, ou se serían barrios máis ben de edificios, e ela chega a Lisboa, é recibida pola familia de él, alguén lle axuda e el ven buscala a Lisboa,
E como el ten papéis nesta altura, pensade, 76-77, cantos negros se verían en España, máis ben se veían os de Guinea Ecuatorial, claro, os únicos. E eu sempre penso que os caboverdianos son o outro colectivo moi inicial, non? E se van a Llodio a vivir. Pedro, o marido, nesa altura traballaba na autopista vasca, están en Llodio, ela se lembra de moita soedade porque ele iba a traballar e ela quedaba en casa, pero por outro lado, lúa de mel, porque se vían despois de 5 anos e eran moi xóvenes, e de aí, bueno, ela cando se van para San Cibrao, el é o primeiro caboverdiano que se vai para a Mariña e ela, pouco despois, xunto con outra compatriota, que tamén o marido iba co dela, vense para San Cibrao, ao lado da fábrica mesmo. De aquela, San Cibrao, nin Burela tiñan casas para alugar, vivían 4.000 en un piso e, ademais, esta muller Marina e o seu home se convertiron na referencia de toda a comunidade. Todo o mundo que chegaban, pensade, non había teléfonos casi fixos para cuanto máis outro tipo de móviles ou que, a xente viña e preguntaba San Cibrao, Marina e Pedro, e ali daban de comer, daban a cubillo e axudaban a orientarse a todos os que viñeron despois. A outra historia tamén é Ñaña, que aí teño un interrogante. Ñaña nace no 53, despois tamén desas fames, e ela migra no 74. Ñaña, no 76. É un caso excepcional. Ñaña é de Cidade Vella e Ñaña era profesora. É dunha familia ligada ao partido que luitou pola independencia de Cabo Verde. Cidade Vella é a antigua capital do país, había acceso á escola, incluso para as mulleres máis maiores houbo, e ela tiña 2 fillos, non estaba casada, era profesora de primaria, e de repente unha amiga no ano por aí, 75, mándalle unhas fotos desde Portugal, toda guapísima, con unhas peluconas e con maquillada e non sei que, estou aquí estupenda, e ela resolvese a viaxar. É un caso super excepcional, porque nesta altura só migraban as esposas. Pero hai mulleres que teñen moita garra, moito coraxe e son aventureras e se aventuran. Que pasa? Que Ñaña ten que destetar a un fillo de 8 meses e vense cos peitos, imaginade, e chega a Lisboa e vai pa a barraca e cae o mundo, cae a alma aos pés. A barraca, estou a lembrarme ahora mismo de cachos que están da súa propia boca, que di que era no mesmo sitio, comías, dormías e facías caca, frío, caracois, hielo, e que chorou, é algo que se repite para todas, e despois tuvo que buscarse a vida. Ainda ben que ela sabía ler, e entón leía nos periódicos ou nos xornais, buscaba traballo, pero logo non sabía onde eran os sitios, e bueno, estuvo, me parece que casi un ano en Portugal, hasta que se une a un home da súa illa tamén, e se vai con el. E tamén vai para a zona de Álava, pero vai para un sitio que eu tamén, cando me dicho o sitio, hasta que din entendido como rayo se chamaba, é un sitio que se chama Zuazo de Cuartango, que é tamén o cu do mundo, en Álava, en Salinas de Añana, por onde pasaba tamén moi perto a autopista, e se vai a vivir ali e están en uns barracóns, debe haber bastantes caboverdianos e de outras, supoño, portugueses, etc. E pronto, ela é a primeira ocasión que xa traballa no Estado español servindo na cantina dos traballadores que estaban para, non sei cual é, son estas grandes empresas, Construcciones y Contratas, todas estas, xa andaban por aí, Villarmir probablemente. Que acontece? Que se vai acabando aí o traballo e o marido dá un salto hasta Sanci para ver se pode traballar na Lúmina. E Ñaña se queda con outra compatriota embarazada en Salinas de Añana, e pasa o tempo e o tipo non dá señal e dice, ai non, un papel, San Cibrao, casa destos Marina e Pedro, pegan a outra e dice, chica, vámonos porque vamos quedar sin marido. Elas sempre viviron moito esta tensión de que viñera outra e te arrebatara o marido, non? As mulleres somos tan malas. E entón, anos 76 ou 7, pega coa outra, van a Miranda del Ebro, pegan no tren hasta Lugo, imaginad as miradas e demais que aguantarían, e se plantan en Sanci, en casa de Marina e Pedro, hola, son a muller de Maneliño. E
A partir de aí, fai a vida en Burela, ten os seus fillos, a primeira filla morre, van a vivir a Cangas de Foz, tamén ao outro lado de Burela, e vai tendo, os fillos, vai facendo a vida, e despois ten unha historia moi terrible co home, que afortunadamente acaba regresando a Cabo Verde. O home batíalle, fixolle a vida bastante negra. Ela despois cos anos é unha das líderes comunitarias, tamén Marina. En estas dúas pioneiras é moi importante, elas sabían escribir, eran dúas mulleres moi espabiladas e axudaron mogollón a toda a xente que veu detrás. Continúan despois a chegar mulleres, pero xa non son esas pioneiras que se teñen que enfrentar a un mundo completamente desconocido e sentar as bases. Xa son mulleres que chegan e encontran un certo colchón. Son as mulleres da segunda vaga, tamén pasan por Portugal. Estas mulleres, cando chegan, xa non hai fábrica, xa todo o traballo está focado dos homes no mar, e a partir do ano 78, cando os homes comezan a ir á pesca do bonito, o mar é o que vai determinar a existencia e a evolución desta comunidade. Aquí temos a Poncha, a ver onde a teño, porque son un pouco desordenada, creo que a teño por aquí, por unha esquinita de baixo, sí. Poncha é tamén do centro da illa, nace no ano 55, emigra a Burela no 89. Poncha é desta aldea de aquí abaixo, a parte de arriba é a segunda vila, a vila central, a vila máis importante do centro da illa, unha vila de mercado, e ela é da vila que está en baixo, Fontilima, que se dedican a traballar o barro, é o sitio da illa onde se traballa o barro. E cando ela era pequena vivía coa nai e cos irmãos, o pai tiña outra familia en paralelo en outra das casas aquí da aldea, pero se daban ben, a nai e a rapariga sería a querida, se lle chama rapariga, e traballaban todas xuntas, por exemplo, no tempo das aguas. Aquí vedes nesta ladera, porque está ao revés, está o millo crecendo, na época, vos decía antes, polo clima, as chuvas empezan en xuño hasta outubro, si chove, claro, e en xuño se limpa toda a terra, e este ano non se logrou o millo, acórdome perfectamente este brao, non choveu, a veces o millo empeza a crecer, e se non chove máis, a xente se queda sin colleita. Esta é a loza que se fai en Fontilima, moitas veces as mulleres, algunhas producen, outras venden, outras fan ambas cousas. É o caso de Poncha, traballou toda a vida ali, ela criouse un pouco coa madriña, e despois foise cos pais, como é a maior de 5 irmãos, fixo o papel de nai, por tanto, non foi á escola, Poncha aprendeu a ler e a escrever en Burela. Ela dedicouse a facer loza, a vender, e despois deixaron de producir loza na súa casa e dedicouse a vender galiñas, millo, produtos agrícolas. No ano 73, por aí, un rapaz fixouse nela, cando estaba a vender no mercado, e pediulle para salir. E ela, que nunca estuvera con ningún home, o rapaz, tería na altura 20 anos, 18, primeiro tiñalle medo, pero tanto outro lle mandou varias celestinas e demais, que acabou accedendo a sair con el. Pouco despois el pediulle matrimonio e fixérono polo método tradicional, pero como os pais de ambos estaban emigrados en Portugal, foron as nais as que trataron do asunto, claro, cando non hai home, as mulleres entramos en estos ámbitos. El era de unha localidade costeira, foi a familia de el, subiu a montaña para pedirlle a mao de Poncha, e casaron. E pouco no 74 foronse a vivir, por tanto, a casa de el, da sogra de ela, non, de Poncha, e ela empezou a ter fillos xa no ano seguinte, fillos que os primeiros 3 que estuvo en Cabo Verde os iba a levar ao ano por aí, destetábaos e leváballos a súa nai. Porque ela decía que nesa aldea que se chama Porto Mosquito, piscatoria, onde se foi a vivir coa familia do home, era un sitio moi pobre, sin agua, por exemplo, xa só ter que ir buscar auga pola mañá levaba horas, e era moito traballo para ter tamén os fillos. Isto de levar os fillos a criar con outras persoas en Cabo Verde é o máis normal do mundo. A nós pode nos parecer raro que unha nai se desprenda dos seus fillos e os dea a criar outra persoa, pero é a nosa forma de velo.
quero decir, isto apréndese como todo, non? Fefé, o seu marido, vaise no ano 77, ven para España e dá parte deste periplo que vimos antes no mapa, e están 12 anos separados. Nestos 12 anos Fefé vai e ven, volvelle facer outros vai tendo fillos, non? Como consecuencia das viaxes, e Fefé intenta traela, e ela vai se resistindo, hasta que un día Fefé lle di: ou ves ou eu voume buscar a vida. Co tal, lle estaba dicindo, voume buscar outra muller, tal, tesme abandonado, vou estou ali, paso frío, paso necesidade, e entón ela di, e ven. Só que ela ven coa idea de que ven, chega e dá a volta, o sea, chego, vexo a Fefé, digo hola e regreso. E tan é así que nin se despide dos fillos, que estaban coa avó, un lado porque tamén sabía que era doloroso, porque hai unha dor moi grande en todas estas viaxes migratorias, que non dixen, hai duelos, hai dor, hai choros. Eu teño, cando vivía en Cabo Verde, asistido a algunha despedida e son momentos realmente moi fortes, non? Bueno, ela acaba víndose para Burela, chega a Lisboa, cae alma aos pés tamén, decía que daba a volta e se metía no avión de volta se pudera, e ven con idea de non tal, pero aínda hoxe está en Burela, desde o ano 89. Poncha aprende a ler e a escribir en Burela, que vos decía antes, e unha cousa que lles acontecía a moitas, chegan a Burela e o tío, o marido non está. Como os homes traballaban en alto mar, 2 meses, 1 mes, 3 meses, en fin, nunca se sabía, e a veces as mulleres chegaban, e bueno, sempre había outras mulleres, a veces desconocidas delas mismas, que as acollían. Outro caso é o de Ñatura. Ñatura nace en Rincón, que é esta vila pesqueira, nace tamén nos anos 50, no ano 54 creo, se me buscar as chuletas, Ñatura está aquí. Vive coa súa familia, que tamén o pai tiña outros fillos, quero dicir, son moitas veces familias compostas. Ela contábame que a nai, cando ela era pequeniña, no tempo das aguas, cando a sementeira, mandaba sempre un tempo fora, mandaban aos nenos a espantar os corvos, porque les plantaban o millo, e claro, os corvos, e ela non lle gustaba nada separarse da nai, pero bueno, andaba sempre detrás dela e axudáballe. Ela tamén empezou a namorar con Ximí, que era de outro pobo, do pobo do lado, digamos, e pasou o mismo que a Marina, pois tuveron relacións sexuais, e ela lle decía a seu futuro marido, a Ximí, lévame, tírame de casa e lévame para a túa casa, pero como a familia de Ximí era moi católica, isto de levar de casa non lles parecía ben, e só querían levar mulleres para casa unha vez casadas, entón houve que facer outra vez a pedida. O pai dela acababa de morrer e ela non quería disgustar a nai e dáballe moita vergoña, e dáballe vergoña tamén que o medo que lle pegaran os irmáns, porque aquí a rapazas se lles controlaba largo, e a veces coa violencia física non se lles deixaba namorar, todo tía que ser con pedida, etcétera, etcétera. Bueno, o caso que a foron pedir, casaron, e ela foixe vivir a outra vila coa familia del, sempre co pai del e a madrastra. Ela, mentras tanto, quería volver para aquí, para Rincón, pero nesta cuestión patrilinear de que te debes á familia do teu home desde que te casas, ya non eres da túa familia, eres da del, ela non podía regresar. Entón iba a unha ponta do outro pobo e se poñía a mirar hacia hacia o seu e choraba ali tardes enteiras. Tuvo 3 fillos en Cabo Verde, dos quais 2 morreron, un aos pouco tempo, outra no parto, e o home emigrou pois polo 75 por aí, e ela esperou, pero outra que é tamén unha muller moi peculiar e moi forte, no ano 77 vía que non a mandaban buscar e buscouse a vida e dixo, a muller ten que estar co marido, que é unha cousa que lle dicía sempre a nai. Por tanto, buscouse a vida, conseguiu un visado por cuestións de saúde e plantouse en Lisboa. É tamén unha cousa excepcional. Plantouse en Lisboa e chorou tamén, fartouse de chorar en Lisboa. E despois unhos compatriotas chamou ao marido, a Ximí, e dixo, estou en Lisboa, e Ximí casi queda tieso. Ximí nesa altura estaba en Calanda, outro destino tamén periférico. Dos que foran construir aquela térmica en Andorra Teruel, pois deberon acabar quedando por ali por Calanda recollendo froita. Entón ela, con 2 compatriotas, ven no convoio hasta Calanda
e plantaselle ali, casi morre de frío, acordábase que pasou días metida nunha cama con 40 mantas, pero pouco despois mudáronse a Benvibre, donde estuveron bastantes anos e donde ela estuvo como muller de mineiro. Só que despois de uns anos foi conocer Burela, e ela, que é de terra de mar, despois o marido decidiu que a mina xa o tiña bastante cansado, que iba a probar sorte no mar, e ela foi moi feliz víndose a San Cibrao, que é onde ela vive, e donde tuvo, bueno, ela foi tendo fillos en todo o percurso, é outra cosa tamén que acompaña a experiencia destas mulleres. Ela desde 1987 vive en San Cibrao. 5 minutos, acodeu na saltar entón. Só decir que eso, para que vexades, todas estas mulleres viñeron unha vez casadas. Estas é un casamento no inicio da década de 2000, pero digamos que os casamentos siguen mantendo, son casamentos comunitarios nos que participa toda a aldea, no que se cociña para tropecentas persoas nestas aquí ao pé do mar, donde depois é a entrega de regalos e de diñeiro, bueno, e eu adorei, tardei moito en conseguir coincidir con un casamento no meu traballo de campo, donde hai batuco e donde se pasa moi ben. En Burela non había bodas hasta o século XXI. Bueno, esta sería a experiencia portuguesa, a experiencia de chegar a Portugal a estes barrios terribles, e algo que fai das mulleres de Burela un caso especial da diáspora, da diáspora caboverdiana en xeral, da illa de Santiago, que como os homes durante tantos anos foron ao mar, elas acabaron por convertirse nas pezas fundamentais da súa comunidade, algo que non aconteceu en outros casos onde os homes están presentes. As mulleres de mariñeiros que se sentan a esperar, primeiro, pero que despois se dan conta de que teñen que traballar, teñen que sacar adiante os fillos, teñen que ser elas as que traten coas institucións, e hasta que acaban tomando, bueno, hai un líder comunitario que crea unha asociación no final dos 80 e el propio, antes de irse, despois foise para Suiza, dase conta que teñen que ser elas as que estén a encabezar a asociación porque son as que están, non? E cando eu chego a traballar no 98 me encontro que a asociación é todo encabezada por estas mulleres. Estas mulleres, todas estas desta época, se viron abocadas ao traballo non legal, clandestino, como lle queramos chamar, ou en negro, etc. E ningunha delas vai a ter xubilación, porque ao ser por reagrupamento familiar, é algo terrible da lei de estranxería, dependen do marido e non lles autoriza a traballar, terían que facer unha serie de papéis para que lles autorizaran a traballar. E como nesta altura a comunidade non estaba organizada, autoorganizada, pois non había tal. Elas reproduciron toda a cuestión agrícola, gastronómica, etc. en Burela, e esta é unha foto que me encanta a min, do ano 85, dada por elas, donde se ve o pequeniña que era a comunidade, a pouca relación que había coa xente blanca, non? De amizade e por aí. E, bueno, despois hai unha etapa de crise, e xa para pechar, íbamos contar algunha historia máis, pero podedes leras na tese. Si só dicer que as mulleres van aguantando este papel preponderante, e este papel se ve moi potencializado a partir da miña chegada e da implementación dunha serie de proxectos, bueno, de un proxecto participativo no cual as mulleres se forman, un proxecto que en principio era para traballar cos mariñeiros, que elas me cuestionan cando eu chego, e eu tamén digo, claro, evidente, e que hai un traballo de recuperación da cultura caboverdiana, de alfabetización, de creación de grupo, con técnicas tamén e dinámicas feministas, bueno, e que un pouco van a dar a isto, van a dar a existencia do grupo Batuco Tabanca, que hoxe en día, curiosamente, porque eu sempre cuestionei moito que existira a integración en Burela, e un produto do meu traballo se acaba utilizando como o exemplo de que existe a integración, perversiones de la vida, pero digamos que a partir desta altura hai unha época de crise na que se vai moita xente que coincide cando hai os abates de barcos por causa da política pesqueira común, e despois de dos anos 90 que casi non chega ninguén, nos 2000, como en toda Galiza, empeza a chegar moito migrante, e xa non me vou a parar, só vos mostro, multiplícanse as viaxes, e entre as viaxeiras tamén temos as yayás, as aboas,
transnacionais que salen de Cabo Verde todas lindas con todo o seu toda a súa forma de vestir, o ouro, etc. Esta foto creo que é en Lisboa, sí. E que igual veñen e se dan unha turné entre Lisboa, onde teñen un fillo, suben a Luxemburgo, que teñen unha filla, acaban vindo a Burela, que tal, están uns meses en cada sitio e depois, a veces, elas laian por volver. Ven a familia e xa dicen eu quero ir pa miña casiña, deixe ali os porcos e os non sei que, e tal, non? E despois veñen outras mulleres xa de outras xeracións que van a vir un tempo a través de Dakar e despois van a vir directamente desde Cabo Verde. A súa experiencia é moi diferente, xa van a encontrar un colchón, xa son normalmente sobriñas daquelas mulleres que vos contei, con outro tipo de preocupacións, outro tipo tamén de background, e que, a pesar de todo, que saibades que a comunidade caboverdiana que eu encontro é de unhas 140 persoas no 98 e hoxe serían máis de 600. Por tanto, aí, no inicio do século XXI, eu conto entre 98 e 2008 chegan casi 300 persoas, que se dice rápido. E, sería este xa outro contexto, non me dá tempo a contarvos a súa historia, pero sí decir que as mulleres, a pesar de que xa non todos os homes traballan no mar, elas continúan tamén a ser o sostén e o piar desta comunidade. E grazas.